Que extraño! Un libro cun cadeado. Un cadeado? Ábreo a ver. Ai, non podo abrilo, é un cadeado. E por que Fante non quererá que o leamos? Podería ser o libro de contos que nos lee Fante, por iso está pechado, para protexer o final de cada conto. Non, ten que ser algo máis importante. E se se tratase dun libro para aprender inglés? Refíreste a un auténtico diccionario? Iso sería increíble. Que misterio encerrará este libro peculiar que no puides estudar? Quen sabe o que nel se esconderá? Máxico e imaginar dos seus contos o final. Quizais me poida ensinar facer unha maleta máxica. Tal vez se o les, tal vez aprendas inglés. É un libro peculiar, quen sabe o que nel se esconderá? Quen sabe que segredo agochará? Ai, que mágoa non ter a chave. Nunca me apeteceu tanto ler. Non vai facer falta a chave, porque aí ven Fante. Fante, que é este libro? Por que está pechado? Pensamos que podería tratarse dun manual ou mesmo dun diccionario. Non, é moito máis simple. É un diario, a diary. Un diario? Un diario é un libro persoal, no que pos os teus sentimentos, as túas vivencias e os teus segredos, and your secrets. Non sei se o entendín ben. E por que está pechado? Todo mundo ten segredos, pero non sempre os queres compartir. Para iso está o diario. Ou sexa, que no diario gardanse os segredos. E por iso está pechado, non? Mais ou menos. Creo que o entenderedes mellor se tedes o voso propio diario. Queredes ter un? Sí! Aquí tedes os vosos diarios. Your diaries. E esta é a chave para cada un. Agora teño que ir facer un recado. Ata logo, rapaces. See you later, boys. Que ben! Agora poderemos guardar os nosos propios segredos. E de onde imos sacar nós un segredo? Pois non o sei. Creo que os segredos normalmente están escondidos, mesmo dentro dun diario. Se un segredo é algo que está escondido, o mellor sitio para esconderse é no bosque. O bosque! Tes razón, Rafa. Ali poderemos cazar segredos. Seremos cazadores de segredos. Como serán os segredos? E que aspecto terán? Supoño que serán pequenos e escorregadizos, mesmo pode que sexan peludos. Como os esquíos. Eu imaginaba os máis como os caracois peludos. Quizais a súa cuncha sexa como as pedras e estean agochados ao noso redor. Ti crees? E como imos cazalos? Pois co libro, como se non. Vamos! Cando se achegue un segredo ao diario, zas! Pechámolo o diario e capturámolo. Boa idea, Rafa. Que leria. Aquí só cazamos aburrimento. E se o libro non fose unha trampa? E se fose unha ferramenta de caza? Que queres dicir? Non coñezo os segredos, pero creo que son desconfiados. Por iso non se achegan ao libro. Haberá que cazalos como as bolboretas. Iso ten bastante sentido. Vamos. Que facedes? Voltar Juduín. Shhh, non fales tan alto que estamos cazando segredos. Cremos que por esta zona deba haber segredos dos vos. Non o entendestes ben.
Un diario non serve para cazar segredos. É para escribir o que pensades, o que fixestes, o que faredes, o que vos gusta ou como vos sentides. E todas esas cousas poden ser segredos que se gardan no voso diario. Entón o diario é para escribir. Os nosos propios segredos, non? Exactamente. Exactly. Creo que xa o entendín. Sí, eu tamén. Vexo que o entendestes. Que estades escribindo? Eu xa escribín o meu primeiro segredo. É que polas noites poñolle pedras nos patins a Rafa. Que? Así que eras ti. E eu botándolle a culpa aos pobres vagalumes. Non podes sabelo, porque está no meu diario e teño posto o cadeado, ves? Vaya, é certo. Pero ti tampouco saberás que ás veces che quito o chocolate da merenda. Que? Así que non era tú pa que se esquecía de compralo. Da igual, nunca o saberás porque está escrito no meu diario. Pois eu conteille a tú pa que querías aprender a bailar valse. Con razón estaba tan pesada. Estiven horas bailando. Pois ti nunca saberás que che cerro a auga quente cando te bañas. Estásme dicindo que existen os baños de auga quente. Nunca o saberás porque está no meu diario.